Bueno, espero que estéis pasando bien. Ahora vamos a contar un poco. No mo día das letras galegas, porque é verdade que estamos no día das letras galegas e nos aproveitámonos un pouco do tema das letras galegas, pero tampouco hai que celebremos o día das letras galegas. O sea, sí, celebramos o día das letras galegas, pero non celebramos as letras realmente. Bueno, como Miguel fixo unha referencia a Lois Pereiro, eu quixera decir que Lois Pereiro non o li moito, pero tiña trazas de ser un home especial, especial. Eu diría que por aí noutros sitios de España tiñan un Antonio Vega, tiñan un Antonio Flores, ou, bueno, mellor me equivoco, non era Antonio Vega, era outro nombre, pero eu non sigo moitos cantantes. Pero, bueno, penso que Lois Pereiro era o mismo, pero en poesía. E ademais facío en galego, non? O cal merece que lle dediquen este día das letras galegas. Bueno, eu para continuar, quería que vos fijarades por aí nas paredes deste maravilloso local no que estamos. Temos por aí a varios artistas expostos al lado fondo, empezando pola entrada. Temos Mil Pedras, que é un taller de litografía que está radicado na calle Brasil, aí moi pertinho da estación de autobuses. Oye, fai unha cosa, traime unha obra daquelas que están al lado fondo. Alá, unha daquelas da estantería, sí, ti mesmo, trae unha obra desas, porque imola sacar pola tele. Esa primeira misma, sí, esa do McDonald's, esa está moi ben. Cuidado que tropeza arriba, che vinche, moi ben. Moi ben, bueno, vou vos enseñar agora unha obra, vai ben mou, si señor, este lote véndese a partir de las 7.000 céntimos. Por favor. Que todo o mundo saiba co que se vende é a litografía, non o que valera, porque mou... No, trae pa aquí, trae. Mira, tú fíjate en la tele del fondo, por. Mira, ves la tele del fondo. Ahí te vi, correcto, mira. Bueno, ustedes verán que esto es una obra de McDonald's. Esto fue como quedó un que fue a comer allí. É impresionante o que pode facer unha pedra. O que pode facer a tinta sobre unha pedra. Pintar unha pedra e logo, desde esa pedra pintada, pintar un montón de copias. Isto agora parece moi bonito porque ti metes un papel na fotocopiadora por arriba, sabes, e logo por abaixo salen todos os que queres. Sempre que pagues o toner, que tarde, carai. Bueno, isto é o que fai Mil Pedras, dá cursos, fai mostras, ten unha colección impresionante de pedras para litografía. Bueno, paga a pena visitarlos en internet e botar unha ollada ao traballo que fan e facerle unha visita, que é algo tamén moi interesante. Bueno, no primeiro estante, empezando pola entrada, dispoñedes de 4 obras que podedes admirar desta xente de Mil Pedras, de Rubén. Bueno, a continuación, no estante do medio, ides ver unhas fotografías maravillosas. A verdade é que non se ven moito porque non temos luz para alumbralas, pero elas mismas por sí solas dan moita luz. Entonces eu voulle pedir á propia autora que veña por aquí, colla unha, vola a mostre e vos conte un pouco o traballo que fai e todas as cousas que vos gustará saber sobre Begoña Pastoriza. Un aplauso moi forte para Begoña. De iluminación. Unha fotografía de movimento, simplemente hai que abrir o obturador, deixar o tempo aberto, debuxas coa cámara o que queres facer. Se queres facer luces cara arriba, moves a cámara cara arriba, ou se queres facer círculos, como neste caso, pois faz así. Esta rapaza fala como si todos superamos o que era un obturador, bueno, como todos superamos o que era unha cámara, como todos entenderamos o que era luz, pero bueno, que saibades que... Algo hai... sonará. Contanos máis. Bueno, pois esta é Begoña Pastoriza, un forte aplauso. Se queredes contactar con ela, está xusto debaixo das súas obras, aí no segundo estante. Thank you.
Bueno, íbamos a falar tamén de outro artista, de outro artista que está aquí no estante, que está máis perto de min. Hai dúas obras fantásticas dun artista que se chama Javi Serantes, que fai unhas tallas que, como podedes ver, é distinto, este home é distinto. Bueno, Javi non traballa máis que por encarga esas cousas, pero bueno. Mentras admirades as obras dos distintos estantes, podedes vos levantar e miralas, que non asustan a ninguén. Imos pasar a unha pequena mostra do que é a poesía dende quen queira. Vamos a dar paso a Alberto Momo Uriño, que aproveitará para presentarvos o seu último traballo. Un forte aplauso. Moitas gracias a todos por vir. Estando no Día das Letras Galegas, non podíamos facer outra cousinha que a lo menos falar algo en galego, enda que se seamos castelán falantes casi todos, dúas veces. Non se me oe, eso é porque estades falando moito. É un prazer para min, nesta maravillosa tarde de primavera, presentar para todos ustedes o meu primeiro poemario, que se chama Quen nos move. Quen nos move. Me dicen por el fondo que non se escoita ben. Gracias. Aproximadamente fai un ano viu a luz este pequeno neno que vai crecendo con todos. Eu vou lle dando de medrar aí, vou lo dando por doses. Sí, uno, sí, doses, hay números, no como todo, y uno, dos. Bueno, vamos haciendo lo que podemos. Como decía, un placer para mí falarvos un poquinho, compartir un poquinho das miñas intimidades, porque ao final a poesía é intimidade, é do que máis profundo levamos por dentro. Levamos de todo, no se me oye, ahora... Dolle sabor, calor. Bueno, non me enrollo máis. É un placer ler para vos e compartir o meu íntimo. Entre as rayas que o sol esgrime, ergueito sobre os tellados, contemplo o mundo cos meus ollos, de soños agardados. Entre as oblicuas e verticais caendo, sombras de luz reflexadas. Nunha parede de raias, de cables maqueadas, miras como a min, a unha morta e inerte parede onde nunca pasa nada. Vou facer un experimento de poesía activa e interactiva. Porque se eu estou lendo poesía, de alguna maneira xa se está activando, pero ten que ser interactiva, é dicir, entre os que estamos activos e vivos, vale, que hai tamén os que viven medio mortos. O experimento é moi sinxelo, todos sabemos falar, non? Se hai alguén tímido, pois que o diga lentamente, porque isto é o que hai que facer, dicir lentamente, única e exclusivamente, lentamente. É a primeira vez que o fago, así que acaba de me ocurrir agora polo camiño. Por iso é tan interactivo. Entón vamos facer unha prova. Por exemplo, cando eu levante a man, dicimos lentamente. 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 Con calma. Vamos practicando. Con voz de poetas, que se oi a voz da poesía, que levamos todos dentro. Lentamente aparece, non nos preocupes. Vamos polo título. Lentamente. Vou cambiar de man, porque senón non devo agarrar. Lentamente. As vaguas choran. Lentamente. Os tristes carballos
lentas as caricias, lentos os pasos no asfalto. Badaladas no ceo, liturxia na igrexa, lentas as apertas, lentos os pasos no asfalto. Murmurios de morte, choiva de inverno, lentas as caricias, lentos os pasos no asfalto. A porta da igrexa, a caixa nos hombros, lentas as apertas, lentos os pasos no asfalto. Polo camposanto, os vivos detrás, lentas as vaguas caendo, lentos os pasos no asfalto. Rosarios que suben, as flores no chan, lentas apertas de rabia, lentos os pasos no asfalto. Cada leito na terra, dormido xa está, as vaguas caen, lentos os pasos no asfalto, os pasos no asfalto, pasos no asfalto, no asfalto, asfalto, a morte. Moitas gracias. Se alguén que interesa un poemario, estou encantado de vender algún e asinar con autógrafo personalizado a quen queira. E a continuación con todos vostedes, directamente chegados das máis profundas poesías clásicas e da máis bella literatura da vida, porque este home escribe coa experiencia, Xurxo Mares, con todos vostedes, que no decaiga.